Ningún de nós sabe como pasou. Mamá díxolles aos policías que ela non oíra nada. E iso é ben raro, porque ten o sono moi lixeiro. Tanto que, cando eu tuso o soño en alto ou calquera outra cousa que pase pola noite, pois era... Ven á miña cama para ver que me pasa. Ela ten como un radar detector de toda clase de sons nocturnos e non se lle escapa ningún. En fin, escapouselle o ruido que puidese ter feito a avó cando marchou da casa. Ai, que pena, faloulle o radar. Meu pai contoulle os policías máis ou menos o mesmo, que el tampouco se decatara de nada. Se o avó, antes de marchar, chamase polo móvil para avisar, daquela sí que se decataría. E eu, a verdade, non puiden dicirlles nada porque durmo como un leirón, anestesiado total, e cando pecho os ollos xa pode haber un terremoto ou unha explosión nuclear dentro da casa que non hai que me esperte. Cando os policías marcharon, meus pais volveran saír moi nerviosos buscando polo barrio, como xa fixeran antes. Cando erguemos, vimos que xa non estaba. Tamén saíron os veciños a ver se daban con el entre todos. Moi lonxe non podía andar, así que estábamos certos de que había aparecer en calquera intre. Ademais, tampouco lle é doado moverse. A min deixáronme con María, que é a miña mellor amiga. Ela é tamén a miña vecina. Vive no piso de abaixo e vai á mesma clase que a min. Xogamos a moitas cousas aquela mañá de domingo. Eu o que quería era sair a axudar na busca do avó, pero non me deixaron. Sei que son moi pequeno, dixeron para axudar só pola rúa, e menos buscando a un desaparecido. Díxenlle ao meu pai que me levase con el, que non había separarme ni medio centímetro, pero que me levase con el, que eu non aguanto os nervios e quero facer algo, que me levase, que non podía quedar na casa de María como se nada, que me levase, por favor, papá, por favor, insistí moito, lévame contigo a buscar o avó. Meu pai non me escoitou e deu un berro e mandoume para a casa de María. Supoño que estaba moi nervioso por todo o que estaba pasando aquela mañá e debeu ser por iso polo que me berrou daquela maneira tan brutal. Así que marchei para a casa de María e xoguei ali con ela moitas cousas. Creo que María se esforzou moito aquel día para que o pasase ben, para terme coa cabeza ocupada en mil xogos e así que non pensase no avó, e onde andaría o seu se lle pasara algo. A súa nai fixo espaguetes e vimos unha peli despois de comer. E eu disimulei como puiden que estaba preocupado, mais estaba e tiña ganas de chorar moito. Pero aguantei, non quería que ninguén soubese o triste que estaba, porque os piratas non choran. Á noite, miña nai veu por min e xa na casa meu pai explicoume que o avó marchara mentres dormíamos e que, como ten o Alzheimer ese, que seguro que saiu dar un paseo e logo non soubo como volver. Que iso pasa moito, que se esquecen do camiño de volta os que teñen esa doenza, que se desorientan e daquela asústanse e que non son quen de atopar o camiño de volta. Pero que non me preocupase, que ia aparecer asiña, que a policía estaba no asunto e de certo que mañá saberíamos algo, que o mellor era dormir, que xa era moi tarde e que xa había moita xente pendente do tema. Todos os policías da cidade, díxome, estaban avisados e así como alguén sabía algo, asiña han de chamarnos. Eu escoiteino, non dicen nada. Mamá meteume na cama, arroupoume. Cando apagou a luz, rompín a chorar. Ninguén me oíu, pero eu chorei a mares. Quedei dormido tristísimo, sen entender de todo por que marchara meu capitán.